Imos coa información deportiva. Derbi galego na Superliga 2. O Portugal visita o Dumbría nun momento de reencontrarse co seu xogo. Os boirenses saltarán ao Conco co obxectivo claro de gañar e despregar un bo voleibol. Esta fin de semana o voleibol protagonizará as citas deportivas na comarca. A Superliga 2 vivirá a súa 16ª xornada cun novo derbi galego como protagonista no Grupo A. Se a pasada fin de semana o Portugal recibiu o Arenal MB, os boirenses poñen agora rumbo a Dumbría, que tamén ven de medirse a un rival galego, o Vigo. Os da Costa da Morte serán os anfitrións nun duelo que se prevé intenso e que sempre soe dar de que falar polo desempeño dos xogadores. O Portugal, quinto, mira con optimismo esta xornada despois de regresar á senda da vitoria ante un equipo da entidade do Arenal MB. O conxunto adestrado por Adrián Alves recuperou sensacións e o xogo coral que viña amosando antes do parón do Nadal para facerse co primeiro triunfo do ano. Bo rendemento sobre o parqué da Cachada que esperan amosar mañá no Municipal do Conco. O Dumbría é sétimo no Grupo A e afronta este derbi coa intención de esquecerse da derrota sufrida na pista do Vigo. Os dumbrienses caeron por 3-0 nun duelo máis equilibrado na pista, pero que leva o conxunto a precisar gañar para non caer na zona baixa da táboa. Os precedentes son positivos para o Portugal, xa que no encontro da primeira volta o triunfo quedou na Cachada. Aínda que os boirenses tiveron que remontar o 0-1 inicial para vencer por 3-1. Todo está por decidir neste encontro entre dous rivais que se coñecen moi ben e que se celebrará mañá a partir das 6:30 da tarde no Municipal do Conco.